Así é Lamela, porque Medio Rural está a levar a cabo 4 xornadas sobre a produción e recolección dos grelos. Unhas xornadas nas que se vai falar de técnicas modernas de produción, de recolección mecanizada e de innovación, entre outras moitas cousas. Uns cursos que buscan darlle un pulo a un sector que non está a vivir o seu mellor momento. En Galicia sabemos moito de grelos, pero algunha vez imaginastes que se poderían recoller cunha máquina? O grelo tamén ten o seu lado tecnolóxico e hoxe imos descubrilo. Marisé, estamos a realizar aquí un curso de como recoller o grelo, pero en que consiste concretamente? Bueno, esta é unha serie de cursos que está facendo a Axencia Galega de Calidade Alimentaria da Consellería de Medio Rural, dirixidos aos produtores, neste caso de grelo, un pouco para demostrarlle unha recollida do grelo que é máis doado para a xente, que vai dirixida tamén para a industria. E que imos aprender entón hoxe aquí? Imos coñecer unha máquina e vamos ver como funciona. Vamos ver sobre o terreo como facilita esa labor de recollida esta máquina. Que vantaxes dirías que ten empregar a máquina fronte á recolleita tradicional? Pues que puedes recoger más kilos por hora. Segundo, que no te duele la espalda, bien. Eso é importante. Y que te facilita mucho el trabajo. Cuando se apaña man, como se corta más abajo, pues el rebrote va a tardar más. Con la máquina, como podemos cortar más arriba, lo que vamos a conseguir es que en menos tiempo tengamos una segunda cosecha. Pensar que a lo mejor para recoger los mismos kilos que puede recoger esta máquina en un día, necesitarías 16 personas a mano. Con 3 personas, solo por la mañana, recoge lo mismo que recogía con 16 personas mañana y tarde. Como veis, la máquina corta todo, entonces no podemos hacer una selección en campo y tenemos que hacer un control y una gestión agronómica desde el momento de la siembra. Intentar hacer un control fitosanitario para que no haya mala hierba, intentar también hacer un monitoreo y un control integrado de plagas y enfermedades para conseguir que la naviza esté en el perfecto estado óptimo, para que la podamos cortar y que una vez que llegue a la industria llegue en el mejor estado posible y con la menor merma posible tamén. Ismael e Néstor, vos sodes produtores novos, por que decidides apostar pola produción de grelo? Nos vemos que é un cultivo que pode ter futuro aquí en Galicia e ten unha vantaxa porque ten moi poucos costes de produción e é un produto moi valorado. O grelo galego, símbolo da nosa tradición, tamén se reinventa. O campo cambia, pero o sabor, ese sabor, segue sendo de sempre.